Definitivamente, o que me pasou esta semana entra sen lugar a dúbidas no meu top 1 de cousas surrealistas vividas con este canal. Veredes, no meu último vídeo, por se non o vístedes, dixo o seguinte: por non falar de todos os fandoms que están sustentados en base a xente que traduciu desinteresadamente as súas obras favoritas para poder partillar o seu interese por elas na súa lingua con outra xente. Claro, queda moi bonito chorar no abstracto con que non che compran a túa obra cando as únicas posibilidades que ofreces para lela son o xaponés e, se cadra, o inglés, cando hai moita xente tamén que non comprende estes idiomas ou simplemente prefire lelos na súa lingua propia. Basicamente que existe pirataría en parte porque non hai contido accesible en linguas fora do xaponés e inglés. No noso caso, no galego, é prácticamente inexistente sen recorrermos a variante brasileira. E tampouco é que haxa moito de forma oficial, claro é. Fui deixar pasar un par de días e apareciu en internet sen esperalo Manga Million, unha páxina oficial da mesmísima Shueisha con máis de 100 títulos de manga en máis de 100 linguas ou variedades dun mesmo idioma. Precisamente, un dos preceptos fundamentais a hora de desenvolveren a páxina web, segundo dixeron, é combater a piratería, promovendo a accesibilidade do manga en todo o mundo. Obviamente, isto de primeiras cheirou aí a que tiraba para atrás, así que non nos quedou outra que pornos a investigar e, até que confirmamos que sí, efectivamente, a traductora é humana, non queríamos comunicar nada ao respecto. Mas sí o é, trátase de Iria Carballo, e non de Iria Carballo. Perdón, por onde ia? Ah, sí. Entre os títulos da web podemos ver como único en galego os 108 primeiros capítulos de One Piece. Esperemos que isto sexa só unha pequena pedriña que cimente as futuras bases do proxecto e vexamos máis títulos en galego na plataforma co pasar do tempo. Como non podía ser de outro xeito, corremos o máis que pudemos para intentar conseguir unha entrevista con ela e lográmolo. Senón non estaría o vídeo aquí, claro. Desde aquí quería, antes de lle dar paso, agradecer a Iria por nos aceptar o convite a este vídeo, sabendo a importancia que ten esta nova para a industria do manga anime en galego e, en conseguinte, para este noso canal. Tamén quixemos incorporar, a partir de agora, a esta sesión unha nova dinámica, que se tentará manter para o resto de entrevistas. As preguntas do público. Nelas, vos poderedes, por vía das nosas diferentes redes sociais que non podo mencionar aquí, mais vos coñecedes e tedes na descripción, poderedes nos facer chegar diversas preguntas, que tentaremos trasladar a nosa convidada para que responda. Sinto comunicar antes de comezar, e como xa vai mencionar Iria durante a entrevista, que algunhas das preguntas tiveron que ser excluídas por motivos persoais ou contractuais. Agora, sen enredar moito máis, damos paso á entrevista. Puxéronse en contacto comigo en setembro de 2024, recomendada por unha compañeira que nese momento non podía coller o traballo. Foi unha axencia estranxeira coa que eu xa traballara anteriormente, pero en temas completamente distintos. Eu non souben quen era o cliente final ata finais de febreiro deste ano, de 2026. É dicir que durante todo o tempo que traballei nese proxecto non souben nin quen era o cliente final nin cal era a finalidade da traducción. Bueno, a miña primeira reacción foi de susto. O primeiro que fixen foi falar cun compañeiro que ten moita experiencia na traducción de manga porque necesitaba axuda para valorar a axuda e información, non? Para poder valorar a oferta que me estaban a facer, porque eu non tiña experiencia previa. Tratei de pasarlle o traballo que o fixera el, porque creía que podía facelo moito mellor que a mí, pero bueno, el por varios motivos non podía aceptalo nese momento e nada, aceptei, non? Unha responsabilidade moi grande, a pesar de que eu disfrutei moito deste traballo desde antes de empezar a traducir, con todo o proceso de documentación, de información, ata no momento durante a traducción propiamente dita, non? Que empezas a coñecer as persoas e despois en máis profundidade, as relacións que se establecen entre elas, e disfrutei moito de todo ese proceso.
Con todo, tive momentos de moito nerviosismo e de moita ansiedade, momentos nos que me pesaba moito esa responsabilidade, porque sabía que era unha reclamación dos fans nas redes, e o feito de ter que manter o secreto, non, de traballar aí na sombra durante tanto tempo, pois ás veces fíxoseme bastante duro. Non, a verdade é que non era moi seguidora do manga no momento que empecé con este proxecto, así que tiven que facer moito traballo de documentación, tiven que ir poñéndome o día pouco a pouco. O que máis me gustou da obra, pois todo, ir descubrindo dende o principio, dun xeito, pois eso, detallado, ir descubrindo pois os valores que transmite. O que máis me gustou creo que foi ir descubrindo na xente do meu entorno a cantidade de seguidores que había do manga sen que eu soubese. A rapaza do supermercado onde compro normalmente, que ten 2 mangas tatuadas completas con personaxes de One Piece, o rapaz da tenda onde compro roupa para o neno, que tamén leva One Piece aí no brazo dereito, o meu adestrador, que levo varios anos traballando con ele, nunca souben que era tan fan e que se sentía tan marcado pola serie, non? Pois ir descubrindo referencias en distintas publicacións de xente de entidades moi variadas, referencias que antes igual non entendía e pasábanseme por alto. Todo ese proceso de descoberta foi moi satisfactorio para min, gustoume moito. Non o vin no seu momento cando emitiu o Xabarín, eu estaba vivindo fora, estaba un pouco desconectada e non o vin, pero bueno, vino despois. Bueno, eu sabía que este era un proxecto moi grande, no que había moitos traductores traballando en moitas linguas distintas. Nunca souben o número exacto. Nunca tivemos ningún tipo de contacto entre nós, non nos coñecemos, non podo saber como foi no caso de outras linguas. Pero no caso do galego sí que podo afirmar que a traducción destes 12 volumes, destes 108 capítulos, fíxose dende cero, e sen intervención de ningún tipo de ferramenta de inteligencia artificial. Gustaríame contar máis sobre o proceso de traducción, pero bueno, non podo. Non teño ningunha nova que poida adiantar. Polo que xa contei, dadesvos conta de que traballamos con a confidencialidade extrema, nun segredo extremo, non? Que non nos coñecemos, non sabemos para quen estamos traballando, e non temos ningún tipo de información, non podo contarvos nada. Non o sei, como non coñezo a ningún compañeiro do equipo que traballou neste proxecto, pois non sei o que cobraron, e se cobraron máis ou menos do que cobrei eu. A negociación dos prezos ou das tarifas é individual, cada un ten que facela co intermediario co que está traballando, non? No meu caso, pois eu negociei as tarifas coa axencia que se puso en contacto comigo. Pero non sei, non podo dicir máis. Non sei, pareceme difícil elixir unha personaxe cos diálogos máis divertidos. Todos foron complicados de traducir, todos tiveron pois as súas cousas cando estás aí no medio de tomar decisións e de discutir pois que termos utilizar, pois non che resultan divertidos, non diría que son divertidos, pero bueno, gustoume moito, por exemplo, traducir a Sanji porque parecíame moi divertido ese flirteo casi constante. Despois, bueno, cando tiven que traducir os seus golpes e as súas patadas sí que foi un momento complicado.
Bueno. As traducións anteriores e as traducións que se utilizaron para dobraxe si pesan. Tratamos de manter algunha cousa, de manter a coherencia. As decisións últimas non as tomo eu sobre este tema. Por outra banda, non sei ata que punto é ético copiar o traballo de outra compañeira. Non podo dicir nada máis. Obviamente non o sei. A miña opinión persoal é que non vai chegar o manga ao físico, en formato físico, porque eu entendo este movimento de Shueisha como unha aposta polo digital, pero non o sei, claro. As preguntas que achega a Curruncho Galego son unha moi precisa, que pregunta cal foi a escena que máis me custou traducir, e a segunda é moi ampla, pregunta que foi o máis difícil da traducción, así que non sei moi ben como abordalas. Para a primeira, pois non teño o recordo dunha escena super difícil, porque, bueno, xa hai un tempo que o fixen e todas tiveron certo grado de dificultade, entón non sabería elixir unha. O máis difícil da traducción, moitas veces resultoume difícil entender as imaxes, porque ás veces as imaxes pois estaban non moi claras, as imaxes das que eu dispoñía. Non eran moi claras, pero eu necesitaba que a traducción estivese moi asustada á imaxe, entón iso custoume bastante. Diría que o máis difícil do proceso de traducción enteiro deste proxecto foi sobrevivir a él, porque, bueno, pois eso, hai certas dificultades das que non podo falar abertamente, pois que fixeron o proceso complicado, non? Pois os prazos, os recursos, o segredo extremo, esos contratos de confidencialidade que asinamos, pois que fan o proceso moi difícil. Pois non sei o que é o One Piece. Eu o que creo é que... Eu creo que non é un tesouro, que non é algo tangible. De momento sigo crendo que ten que ver máis ben con todo o que imos aprendendo, non? Polo camiño, con todo o que vivimos, con todas as aventuras, con todos os problemas os que temos que enfrontarnos. O que aprendemos de nós mesmos e o que aprendemos dos que nos rodean. Por iso mencionaba o dos valores que transmite o manga, ¿no? De a lealdade, a amizade, a liberdade, o sentido da xustiza. E até aquí esta entrevista. Espero que os próximos meses veñan cargadiños de noticias sobre manga en galego. Eu, sinceramente, aínda non dou crido moi ben todo o que está a pasar. Co que si podedes contar é que, cando teñamos máis información ao respecto, teredela neste canal. Así que eu de vos, suscribiríame para estar atento. Polo demais, vémonos na seguinte.